túas bágoas. Pío, pío, pa. Enche ríos, enche fontes. Pío, pío, pa. Cando esvares polos montes. Pío, pío, pa. Digo, mira, cando bebamos auga, temos que sentir, porque dentro de nós, moitas veces, incluso cando vos aos bares ou por aí, vexo de que lugar nace a auga, de que montaña, porque detrás hai miles de anos, centos, entonces hai que disfrutala. Mirad pa aquí. El agua y la llevaba directamente a los molinos, y de los molinos se volvía a echar el agua al regato. Y más abajo no solo se aprovechaba la energía del agua desde aquí, sino que también se cogía para llevar a los campos todos de maíz que había en el pueblo y trigo, y se regaba para que pudieran realmente todo lo que es el pueblo tener realmente una supervivencia en la agricultura, lo cual la agricultura se veía que era muy importante pues estamos hablando realmente de tiempos muy antiguos, ¿vale? Toda esta zona, estamos hablando de una zona anterior al año 1100, 1200, que haya historia de todo esto. Prueba esta agua, Manolo. Agua de Fonteboa. Está buena, chicos. Yo la doy aprobada. Cumplido. Está boa, tío. Non trouxe paraguas. Pero outro polo lado, claro. Diferente, pero Ten un paladar totalmente diferente aos outros. Diferente, un poquiño diferente. Aí lo tienes. Cuidadito, eh. Que esta agua toda, nun Sí, momento señor. determinado, a poidamos encauzar alí, Non a ese non sitio, tan pa nun caso de incendios, caso de incendio, como pasou o outro día, os helicópteros Sí, e todo, os bombeiros todo, que poidan cargar todo. cun acceso cojonudo, pois que é unha cousa que temos que estudiar. Esa é unha idea das boas tamén, eh? Esa é unha idea das boas. A suma de ideas é o que fai a riqueza de todo esto. Pois este rincón que hai aquí prácticamente son a composición mínima que fai falta pa un órgano de gobierno da agua. Pois hai cinco bancos. E que ocurre? Que estes cinco bancos, ao cantar da agua, dentro deste muro, sin escoitar moito que está no mundo externo, poden tomar decisións equivalentes, boas, e ao mesmo tempo unir o esforzo e a forza, vale? Na Praia da Castiñeira, ai o gando metido nun saco, ai o gando na terra. Vamos todos así, así remamos. Eu fun na miña barquiña, todo o lixo recollín. Xa se empezou a sorrir e púxose a falar. Chámome Daniela Luviñas, son a xefe das Caricí. Se os ríos e a auga queredes coidar, en vez de lixo tirar, a natureza temos que Ya. Dalle cariciñas a estos nenos, eh? Na cara, a cara, esto se chama caricia, entendes? Esto se chama sudadera, esto se chama gorrera.